Pois seremos no quinto chanzo a Joel de Río Torto, que fixe un programa espectacular. Prova diso é que está aquí neste minuto final e que pode irse daqui ainda con máis agasallos. Pode levar esa videoconsola. Imos, Joel. Pois está todo preparado para ti. Todos concentrados nas túas respostas. E vouche facer, como sabes, 5 preguntas sobre 5 temas. Imos ter un minuto por diante. Se respostas 3 das 5, a videoconsola marcha para Río Torto. Gustache o plan? Sí. Pois veña, a ver se tamén che gustan as categorías sobre as que chimos preguntar. Son 5 e son estas: nomes, aparellos, calendario, televisión e animais. Un minuto por diante. Pois veña, 3 acertos e témolo feito. Sorte, Joel, 60 segundos para ti. Tempo, nomes. Que emoción de Inside Out é laranxa e ten os ollos saltóns? Paso. Non é correcto. Aparellos, instrumento para debuxar circunferencias. Compás. É correcto. Calendario, no calendario romano, que número ordinal era o mes de decembro? X, palito, palito. Paramos o tempo. X, palito, palito, palo, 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 palito, palo e. Vouche repetir, para que penses logo, vale? Falamos de, no calendario romano, que número ordinal era o mes de decembro. Pois vai calculando ti máis ou menos, a ver se a podemos sacar. É logo que nos quedou. Ah, sí, a peli Inside Out. Ben bonita, ti viches Inside Out? Ai, pois é unha mágoa, pero bueno, pode ser unha pista, porque preguntamos por unha emoción. E ainda nos queda por coñecer as categorías de televisión e animais, a ver o que aí se agocha. Preparado para retomar? Sí. Pois veña, con 32 segundos por diante, continuamos. Tempo, non é correcto. Televisión, en que cadea se emite o Atrápame se podes? Na galega. É correcto. Animais, de que animal teñen forma as sandalias coñecidas como xarclas? Tiburón. Paramos o tempo. A falta de 20 segundos para tomar un respiriño e facer un pouco balance. Imos ver o marcador. Xa tes 2 acertos. Imos ver se este tiburón é correcto ou non. Ademais, pensa nese número ordinal que se corresponde co mes de decembro no calendario romano e pensa nesa emoción que era protagonista en Inside Out e que era naranxa cos ollos saltóns. 20 segundiños por diante. Continuamos, Joel? Sí. Pois veña, sorte e tempo. É correcto. Nomes. Que emoción de Inside Out é laranxa e ten os ollos saltóns? Alegría. Non é correcto. Calendario. No calendario romano, que número ordinal era o mes de decembro? O 12. Non. Non é correcto. Nomes. Que emoción de Inside Out é laranxa e ten os ollos saltóns? Un segundo. Tempo, ata aquí, era ansiedade, esa emoción que buscábamos. O número ordinal do mes de decembro romano era o 10º. Dígoche primeiro malo, os 2 erros que che quedaron por sacar, pero como tes 3 acertos, esa videoconsola vai para Río Torto. Canda, Joel, parabéns, amigo, ben merecido. Gran programa. Graciñas, Joel. Gracias a todos los nenos e nenas e familiares que nos acompañastes durante estes especiais de Nadal. Pero, ollo, que logo destas festas o Atrápame sigue con máis preguntas, con chanzos arriba e, sobre todo, máis importante, con vos cocos da casa. Aquí vos quero ver. O plató está aberto de par en par para vos. Aquí quedamos no Atrápame se podes. ¡Ata festa!